O barrio de Santa Marta agromou no punto no que a vella estrada Padrón tiña un desvío, que levaba cara ao Sarela e a Noia. Ao fío desta situación arredada da cidade desenvolveuse a leprosaría, que deu nome ao barrio, e a rede de camiños deu soporte a diversos casaríos. No século XVIII, o antigo camiño foi reformado e adquiriu un novo trazado. Será o Camiño Novo que hoxe percibimos dende a avenida Rosalía de Castro ata Choupana. Será ampliado no seu ancho e irá poboándose pouco a pouco para configurar o novo barrio. Pero a esencia está nesa rede de camiños. Neste punto estaba o empalme para os viaxeiros que vindo de Noia se chegaban a Santiago pola Porta Faxeira, os que viñan de Vidán e a Ribeira do Sarela ou quen viña de Conxo, e a través desa zona das terras do interior. Unha fonte e un vizoso castiñeiro facían que este punto fose lugar recoñecido na paisaxe.